revolution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like
unha vergonza, Diana. Así non e nunca. Onde quedou o respeto? Onde quedaron os comportamentos cívicos e responsables? Como é posible que en 2024 teñamos que lamentar episodios deleznables por parte dunha bancada? O deporte, lembren, é a festa que une os povos. O deporte é a festa que convida a formar e orientar a rapaces e a rapazas. O deporte é vida, é a forza dunha sociedade, o que mide a madurez dunha sociedade. Pero así non. O deporte necesita de sorrisos, de berros de alento, de complicidade. O deporte, o balonmán, que é a paixón que nos une neste auditorio, rexeita e expulsa os que non están na liña da educación, da cultura do esforzo, da perseverancia. Así non. Que se vayan do deporte de balonmán, en particular os que levan mochilas cheas de odio e frustracións. Que non se vayan, mellor que non veñan, que nin se acheguen. Así non. Precisamos dunha reflexión multitudinaria, onde prime a educación, onde prime a conexión dunha bancada coa pista a través da educación, a cultura da educación, esa que temos que recuperar. Por Andrés e por tanta xente. Querido Andrés, queríamos comenzar mostrando a nosa solidaridade coa túa batalla, a batalla persoal, a batalla familiar. Querido Andrés, esperámoste coa idea de que recuperes a confianza no deporte, ti e os teus. O deporte é un lugar maravilloso e aberto a todos e a todas, aínda que de vez en cando a xenerosidade do deporte tamén abre as portas a violentos e indesexables. Para eles, a dureza da xustiza. Para Andrés, moitos bicos, moitas apertas e a presentación das eleccións que representarán a Galicia no CESA 2025. Isto é o CESA 2025, o parque de atraccións dos xogadores e xogadoras do futuro. Que hai de cara al CESA de balonmano.
el antes, el durante y el después es puro espectáculo y digno de vivir, al menos una vez en la vida. Para todo en la vida hay que poner entusiasmo y aquí en el César de balonmano, en la preparación de cara al César de balonmano, sobra entusiasmo, sobra ganas de hacer, sobra ganas de vivir una experiencia inolvidable. Fixemos un traballo moi longo e penso que ben lavado a cabo durante todos estes meses e penso que chegamos nun momento óptimo para poder acabar os objetivos que inicialmente tínhamos planificado. ¡Vamos arriba! ¡Bien, sigue! ¡Sigue! ¡Eso es! ¡Muy bien! A planificación do traballo, ¿no? Para poder preparar todo con tempo e traballar cos rapaces e saber que é o que lle queremos transmitir e que collan todo iso moito antes, pois son, penso que, 3 aspectos que son moi necesarios. Como equipo, eu creo que axúdanos moito a unirnos, a coñecernos máis unhas a outras e xa, pois, como selección, pois, ao final, axúdate moitísimo a preparar, a mellorar os aspectos. Me siento, la verdad es que muy cómoda. Antes no me llevaba tanto con ellas, pero ahora que me llevo muchísimo mejor, me lo estoy pasando genial. É moi importante, porque así, sobre todo, collemos confianza entre nós, facemos máis equipo, e son, como dixen antes, na pista notase moito. Nos partidos, ao mellor o fallo non pesa tanto, sabemos estrenar o mellor. Realmente es un privilegio poder entrenar esta selección, así que lo que siento como entrenadora en este caso es que soy una privilegiada. Para min representar a Galicia sempre é un orgullo en todos os aspectos da vida e neste caso pois representar a Federación Galega non hai menos. Me siento muy feliz por esto y es una oportunidad que muchas jugadoras en Galicia, en toda España, pues quisieran tener y yo soy muy afortunada de tenerla. Para mí un orgullo, estou moi agradecida, xa que pois ao final é unha cousa que non todos os xogadores poden conseguir, eso algúns e para min é genial, estou super agradecida. A ver, é un orgullo, non? O sea, levas a bandeira de Galicia por toda España e representas a todos os rapaces que te están vendo desde a súa casa, que queren estar aí. La esencia o lo que nos puede caracterizar, en este caso al balonmano gallego en general, pues es la actitud de no rendirse, de estar ahí peleando, de tener ganas de seguir mejorando y sobre todo de adaptarse a todos. A diferenza cada vez é máis pequena co resto de... Antes había seleccións, ti pensabas, boa Cataluña, boa Andalucía, boa Valencia. E a día de hoxe penso que esas diferencias se están reducindo ano a ano. Considero que a nosa federación ten que estar en donde pode estar calquera federación española neste momento nos postos de arriba. E o traballo que se está facendo dende todas as entidades, dende a Federación Galega, os clubs, pasando por... O sea, desde arriba hasta abaixo, o traballo impresionante por parte de todos, adestradores, pais, todos. Porque me contan outros compañeiros de fora de Galicia, de como son as súas seleccións, eu flipo, porque aquí en Galicia estamos todos moito máis unidos, todas as seleccións, todos os corpos técnicos, os de comunicación. Noutra selección é máis individual, non valoran tanto o equipo, non? E aquí a verdade é que é un gusto. Sí, yo creo que hay una buena conexión entre padres, federación y clubs. Realmente eso de que somos familia é certo, van todos a unha. Podo dicirche que hai un momento en que non distingo. Non distingo, mira, ti eres directivo, ou tú eres seleccionador, ou tú eres delegado, porque para mí é un grupo, para mí unha familia e sempre penso en unha familia que ali se nos une as propias familias e para mí é todo o mesmo barco. Las familias es lo más importante, al fin y al cabo son los que los llevan a entrenar todos los días, son realmente los que hacen el seguimiento de los chavales y las chavalas
y en el Cesa, hombre, realmente la afición, yo que he visto, ya llevo varios Cesas, la afición de Galicia es la mejor de todas, porque las familias además se reencuentran, hacen amistades, es decir, realmente es lo mejor del Cesa, la afición galega. Así sí, isto é deporte, isto é paixón, isto é balonmán. Presentamos en Sociedade, no medio desta atmósfera, nunha bancada moi especial, a presentación en Sociedade das seleccións galegas que van a participar nesa cita marcada con mayúsculas no calendario, o CESO, o Campeonato de España, a celebrar a próxima semana en 7 localidades da provincia de Barcelona. Seleccións infantil, cadete e xuvenil, deposítanse moitas ilusións, deposítanse moitos soños. Para moitos, a primeira vez. Para outros, repítese a experiencia, unha experiencia inesquecible. Boa tarde a todos e a todas, benvidos a este Auditorio Fontán. Boa tarde, conselleiro de Xustiza, de Presidencia e de Deporte, Diego Calvo, Antonio Leira, deputado provincial de Deportes na Coruña, Luisa Sánchez, vicepresidenta e deputada provincial de Deportes na provincia de Pontevedra. Boa tarde a todos os alcaldes e alcaldesas que nos acompañan, xente con febre de balonmán, concellos que apostan por este deporte, sempre no marco dunha rivalidade xa, da exquisita deportividade. Vimos a pasar un rato agradable na compañía dos deportistas, vimos a pasar un rato agradable na compañía de papás, de mamás, de avós, de aboas, das familias que provocan este sorriso. Vimos a pasar un rato agradable a carón dos patrocinadores que nos acompañan en todas as aventuras da Federación Galega de Balonmán. Cati, boa tarde. Boa tarde, un aplauso para Cati. Cati é responsable de comunicación da Federación Galega de Balonmán e vai vivir por segunda vez un campeonato de España. Que tal o pasaches o ano pasado? Moi ben, Terio, a verdade é que moi ben, moi nerviosa, moitas cousas aí a último minuto que íbamos hasta aquí arriba, pero moi ben, a verdade é que estes rapaces e rapazas a competición alegra os nosos días, Cati viaxa con moita presión a Barcelona porque non todas as familias poden estar a próxima semana en Barcelona, neses 7 escenarios do Campeonato de España, pero ela será a encargada de transmitirvos segundo a segundo todo o que estean facendo os vosos familiares. Isto tamén é un canto á alegría, pero para cantar, mellor que nos acompañe Marián Romero, coa guitarra de Alberto e a luz que ilumina os faros do balonmán galego. Moi boas tardes. Estamos moi felices de estar participando deste acto maravilloso e de ver o entusiasmo tanto dos organizadores como de todos os rapaces e mozos participantes. O deporte, así como a arte, para nós é algo fundamental na construción da nosa sociedade e estamos moi felices de ver que o balonmán en Galicia está facendo un camiño tan forte. Vamos a interpretar unha canción que se chama Faros, como ben dixeron, que está incluída no meu primeiro disco e que soa así. A luz dos días que van de volta, sen vivilos ningún chisco, xa máis terán a forza para dar alento a quen pide e pide máis. Érguete, o corazón está despertando,
Érguete a primavera, amárrate a miña voz, viaxemos máis alá do medo. Amárrate a miña voz, viaxemos máis alá do medo. Son faro e canto, son faro e bailo, son faro e río, son faro e salto, son faro e canto, son faro e caio, son faro e brillo, son faro e salto. Preguiceiro de se levantar, vai pase niño, abrindo os ollos, escollendo a onde mirar. Érguete, o corazón está despertando, érguete, a primavera está agardando. Érguete, o corazón está despertando, érguete, a primavera. Amárrate a miña voz, viaxemos máis alá do medo. Amárrate a miña voz, viaxemos máis alá. Sementa soños, recolle amores, abre portas e ventas, refresca os soños, pinta de cores, algo novo emerxirá. Amárrate a miña voz, viaxemos máis alá do medo. Viaxemos máis alá do medo. Son faro e canto, son faro e bailo, son faro e río, son faro e salto, son faro e canto, son faro e bailo, son faro e xogo a balonmano, son faro e salto. Moitas gracias. Aplauso para Marian Romero, de Outes, para Alberto, de Muros. Logo nos van a acompañar. Temos convidados de Tronío. Saben que na Liga Sobal temos dous adestradores galegos, Quique Domínguez e Sergio Carballeira. Sergio Carballeira está por aí. Hola, Sergio. É o adestrador do Benidorm. Foi seleccionador galego cadete masculino. Dixéronme, Sergio, que nunca pasabas de cuartos de final. Sabía que ibas a comentarlo. Sí. Bueno, pero eres un especialista en categorías base, viviche la experiencia do que é o CESA. Que é o CESA para un neno, para unha nena, Sergio? Bueno, eu creo que é unha experiencia irrepetible, non? Creo que é algo que ten un poquinho fecha de caducidade, porque unha vez que pasa a fase de formación non se repite, por desgraza, a ver se o noso presidente toma nota e repite algo aí en idade senior,
pero é unha experiencia única que hai que vivila como tal, non? É unha responsabilidade porque representan a moitos nenos e nenas que practican balonmán na nosa comunidade e que teñen que tamén por eles disfrutalo e convivir cos seus compañeiros para que sea unha experiencia única. De categorías base a unha categoría profesional, como levas o paso? Bueno, é un salto, non? Pero disfrutando moito desta experiencia, aprendendo. Creo que todo o que vivín aquí, agora estou vendo moitas imaxes, moita xente coñecida, e todos, ao final, nesta experiencia dos CESAS, onde máis aprendes no día a día, cos compañeiros do corpo técnico, das experiencias competitivas dos partidos, e nada, agora sigue sendo balonmán a outro nivel e tratando de aprender cada día. En Asobal vamos co Cangas, pero tamén queremos que te salves. Moitas grazas. Moitas grazas. Deixamos a Sergio Carballeiro, adestrador do Benidorm. Falamos con Félix Juncal, o alcalde de Bueu. En Bueu hai dúas febres, o balonmán e as traiñeiras. En que orden o poñemos, alcalde? Eu creo que están na mesma orde, non? Sí. Ademais, eu creo que maceran moi ben. Balonmán, remo balonmán, para nós, a verdad que nos sentimos moi orgullosos dese dous deportes e dese dous grandes clubes que temos na nosa vila. E ademais, cando falamos de balonmán e nos referimos a Bueu, sempre nos lembramos dunha persoa que tamén está na túa cabeza, non? E que leva o nome do pabillón. Pablo Elbello, sí. Aparte, Pablo Elbello representa moito para nós, para Bueu como pobo. Quizás foi un dos pioneiros dos que saiu tamén moi noviño para competir en outros clubes. Teño aquí tamén a alcaldesa do Rosal, e, polo tanto, moi orgulloso de Pablo, moi orgulloso de todo o que el nos aportou, non só o Bueu Atlético, sino tamén o Concello foi pioneiro tamén na posta en marcha daquel proxecto fermoso que viña da man da Xunta de Galicia, que era o de Concellos Saudables, e, polo tanto, orgullosos de todo o que representa o balonmán tamén para a sociedade. Moitas gracias, Félix Juncal, o alcalde de Bueu, e tamén contamos coa presencia doutro adestrador galego de grande experiencia internacional e vivindo un momento moi doce. Debe estar por aí J. Estevez, o adestrador axudante do Beşiktaş de Turquía. Ele está vivindo a paixón turca. J, que consello lle damos a todos os nenos infantís, cadetes e xuvenís, nenos e nenas que se van a un campeonato de España? Pois o primeiro que disfruten desta experiencia, como decía Sergio, que ten fecha de caducidade, que son 6 anos os que poden disfrutar deses 6 anos de competir contra outros rapaces que poden mirarlle os ollos a eses nenos que despois van a chegar ás categorías élite, sobre todo competir, disfrutando e representando a nosa comunidade. Moi tranquila a afección do Beşiktaş, non? Sí, moito, sí, bastante. E vades líderes, xa gañastes títulos, o normal é que gañedes a Liga, porque senón non saídes de Estambul, non? Pois sí, xa o diste. Bueno, sí, empezamos moi ben, a Supercopa foi o primeiro título, na Liga imos primeiro, logo temos playoffs, estamos a expensa da seguinte ronda da competición europea, e a Copa que se celebra ali tamén. Bueno, estamos loitando por todos os títulos a ver se é un bo ano. É moi importante que teñamos a xente como J. Estevez aquí con todos os nenos e nenas que van a participar no Campeonato de España. Gracias, J. Grazas. Neste 2024, a Federación Galega de Balonmán fixo 40 anos. En 40 anos, só 3 presidentes. Ramiro Losada, José Luis Pérez Ouro e desde hai 6 anos, Bruno López, que ten a palabra. Presentación das seleccións galegas, pero sobre todo grazas por acompañarnos durante este intenso camiño CESA 2025. Grazas por estar aquí as autoridades presentes, conselleiro de Presidencia e Xustiza e Deportes, Diego Calvo. Sabemos que esa xenda bota fume, que non é doado estar aquí, pero para nós é importantísimo poder contar coa túa presencia. Aproveitamos para agradecervos, Diego, todo o que facedes durante o ano, o todo o que nos axudades, e pido que fagas extensivo este agradecemento a todo o equipo da Secretaría Xeral para o Deporte. Moitas grazas. Luísa Sánchez, vicepresidenta da Deputación de Pontevedra, deputada de Deportes, Economía e Impulso do Emprego. Luísa, o ano pasado eu dende aquí decía
precisamos a axuda da Deputación de Pontevedra. E este ano só podemos decir moitísimas grazas. Moitísimas grazas por apoiarnos en todas as iniciativas que levamos a cabo, pero moitísimas grazas por a ilusión que nos transmites cada vez que coincidimos. Eu creo que, dende o primeiro momento, amosaches moitísima preocupación polos problemas reais do deporte na provincia de Pontevedra e que o camiño é o adecuado. Creo que imos facer moitísimas cousas máis este ano. Antonio Beira, deputado de Deportes da provincia da Coruña. Antonio, ti xa casi eres da familia. Xa casi te metemos na xunta directiva da Federación Galega. Coa Deputación da Coruña iniciamos a Copa de Balonmán na Rúa 5x5, posiblemente o mellor proxecto que se levou a cabo dentro do balonmán galego en todos estes anos e que non está dando maiores resultados. Tanto a provincia de Pontevedra como a provincia da Coruña atrevemos a dicir que son as dúas do panorama nacional con máis crecemento nos últimos anos, así que moitísimas grazas. Moitísimas grazas aos alcaldes, alcaldesas, concelleiros, concelleiras que nos acompañades e que no día a día nos axudades, que sempre colledes o teléfono, que sempre nos solucionades cando precisamos pabellóns, que sempre cando precisamos facer unha actividade nos botades unha man. Sodes imprescindibles tanto para a Federación Galega de Balonmán como para os nosos clubes como para as familias. Moitísimas grazas por estar aí a todos. Moitísimas grazas aos patrocinadores. Hoxe temos a Autocares Meijide, Adolfo, moitísimas grazas, enhoraboa, felicidades por eses 100 anos, casi nada, de empresa, e enhoraboa por ese premio a mellor empresa do ano. Temos a Grupo Roslev, a Luís, que está por aí tamén, e que sempre, bueno, con Luís falamos a menudo, máis a menudo que lle gustaría, seguro, pero sempre nos está botando unha man e todo o que precisamos. Moitísimas grazas, Luís. Esperemos estar ao voso carón moitos anos máis. Augas do Paraño, que están por aquí tamén, se non me equivoco, Mariluz. A axuda que nos dades, seguro que non sodes conscientes, pero é enorme. Levades apoiando o balonmán galego durante o último ano dunha maneira totalmente encomiable. Os nosos xogadores e xogadoras están hidratadas coa mellor agua posible, e a cantidade xusta é necesaria. Así que moitísimas gracias, que sigamos así moito tempo. Viajes Interrías, sei que estades por aí. Gracias a vos, damos un salto de nivel en absolutamente todo. Salto. Algún día conseguiremos que Gustavo venga, Ben, Electrónica Eutimio e Carmen. Unha gozada, Eutimio. Con vos dá gusto. Con vos todo moi doado. Esperamos seguir contando coa vosa presencia cada ano. Galletas da Veiga, Xosé, non sei se está por aquí, Xosé Lois. Bueno, vou vos a contar algo. Hai unhas semanas estivemos na fábrica de galletas da Veiga e, bueno, as galletas están boísimas, as galletas mariñeiras, que os saibades. Pero se vedes o proceso de produción, vamos a entrar moitísimas máis ganas de mercar esas galletas. Eu, de feito, íbanos comentando como funcionaba todo, eu iba pasando o dedo, e podo vos asegurar que saquei as mans moito máis limpas do que as levaba. Quedei completamente alucinado. Moitísimas grazas por todo o apoio que nos dan e por acompañarnos nun Cesa Máis. José Luis Caña, de Júmel. José Luis, gracias por estar aquí un año máis. El outro día coincidí con un amigo e me dijo, os viste da mesma marca que al Celta? E le dije, no. Al Celta los viste da mesma marca que a la Federación Gallega de Balonmano. Porque al final nosotros creamos tendencia. Muchísimas gracias por el apoyo que nos habéis dado todos estos años. Muchísimas gracias a todas las familias que estáis aquí, que sois imprescindibles en el día a día. Fernando decía en el vídeo, al final, si los niños y las niñas pueden practicar este deporte es que porque vosotros os volcáis. Así que sigamos así mucho tiempo. Gracias a todos los amigos que hoy estáis aquí, a Sergio, a Jota, a Pillo, que anda por ahí, a Javier Nogueira, un referente para mí en todos los ámbitos, expresidente de la Federación Gallega de Caza, y que le agradezco un montón que hoy pueda estar aquí. Me hace muchísima ilusión. Gracias a los exjugadores de las selecciones gallegas, aprovecho que está por ahí Nerea Patiño, enhorabuena Nerea, campeona del mundo casi nada. Muchísimas gracias por seguir sintiendo los colores de Galicia y por seguir acompañándonos en el día a día, por seguir sintiéndoos parte del balonmano gallego. Muchísimas gracias. Gracias a los clubs, que ya casi cuando hablamos de Federación Gallega estamos hablando también de clubs. Nos apoyáis en cada iniciativa que llevamos a cabo, alguna polémica, como todos sabéis. Y la verdad es que da gusto. Da gusto mirar para atrás y ver que siempre están los clubs. Nos sacamos el sombrero. Gracias a mis compañeros de la Junta Directiva, porque sois los mejores compañeros de viaje que uno puede tener para un CESA como este. Y para otras muchas iniciativas. Mirad, voy a contar algo que posiblemente rompa los cánones de un discurso institucional, pero necesito contarlo hoy aquí. Visteis que nosotros hemos empezado la gala de una forma que a nosotros no nos gusta para nada.
Antes estábamos en el ensayo y un compañero me decía, las voces esas las hicisteis con inteligencia artificial, ¿no? Y yo decía, no, las hicimos con poca inteligencia emocional. Llevamos semanas muy fastidiadas, semanas muy difíciles. Yo os puedo decir a nivel personal que estoy pasando el peor momento como presidente de la Federación Gallega de Balonmano. Se me juntaron muchísimas cosas. Una situación que pensábamos que no íbamos a vivir. A uno de mis mejores amigos, de muy un ser querido, la noche de Nochebuena y en Navidad estaba con él en un entierro. Me toca tomar decisiones difíciles que posiblemente condicionen el resto de mi vida en los próximos días. Y hace 2 meses tuve un accidente de coche. Un accidente de coche en el que volví a nacer. Y os lo voy a contar. Yo el día 5 de noviembre venía por la P9 escuchando una canción de Joaquín Sabina, El último vals. Lo digo porque puede sonar algo premonitorio. Voy al grano. En un momento dado siento un impacto, creo que chocó conmigo un camión, un autobús, no sé lo que fue. En ese momento el instinto lo que hace es que cojas el volante, que mires por el espejo retrovisor, vi como un coche daba vueltas y me encontré a las 9:15 de la noche con una autopista totalmente oscura en el medio de la autopista. Y dije, bueno, menos mal que no toqué con nada. Claro, después bajé del coche y vi que había tocado con todo lo posible. Yo no sé si habéis hecho un curso de primeros auxilios, es difícil reaccionar en esos momentos, yo soy un experto. Yo os digo lo que hice, yo cogí el volante, cerré los ojos y me quedé ahí. Y dije, a ver si no choca nadie más. Estoy aquí en el medio, a ver si no choca nadie más. Para mí fue importante que hubo gente que paró, me ayudó a salir del coche, me dijeron que me pusiese detrás del quitamiedos, que no sé por qué llaman quitamiedos, pero yo estaba cagado de miedo, es decir, los coches seguían pasando a toda velocidad. ¿Sabéis cuándo bajaban la velocidad de los coches? Cuando pasaban cerca del accidente y veían la gravedad de lo que había pasado. Veían un coche volcado en el medio de la autopista, veían un coche completamente destrozado. Para que os hagáis una idea, yo tenía la matrícula tocando con mi asiento. Y claro, mi preocupación era, el que chocó conmigo tiene que estar fatal. Mi sorpresa es que cuando vamos a intentar ayudarle, sale del coche un chico muy majo, se enciende un cigarrillo electrónico y me dice, tranquilos, yo estoy bien. Y bueno, yo ahí sí que os digo, aquí hay médicos en la sala, los cigarrillos electrónicos matan, porque si no te afecta a los pulmones, el que está a tu lado después de un accidente tiene ganas de matarte. Esto lo tenéis que saber todos. O sea, nunca encendáis un cigarrillo justo al salir de un accidente. Bien, en este momento nosotros nos encontramos los dos en el quitamiedos y para mí ahí se paró el mundo. Yo ahí pude observar todo lo que estaba pasando. Y os digo, primero llegó la brigada de emergencias. ¿Y qué hicieron? El hombre hizo así, uf, vaya venazo, vaya venazo. Llegaron coches de la Guardia Civil, acotaron la zona, restringieron la circulación. Entonces, ¿qué pasa? Los coches, abrieron una vía de servicio, pasaban mucho más despacio. Y te fijabas en que los coches cuando pasaban se quedaban todos mirando para el accidente y los que pasaban a 190 empezaron a ir mucho más despacio, mucho más despacio. Mis secuelas físicas se están solucionando. Tengo la espalda mucho mejor y de la cabeza os podría decir que estoy mucho mejor que antes. ¿Sabéis por qué? Porque me di cuenta que cuando hay un accidente, lo que hay que hacer es acotar la zona y proteger a las víctimas y evitar que haya más víctimas. Esto es un mensaje que me quedó súper claro. Allí llegó un guardia civil de tráfico que dijo, bueno, ahora que está la zona acotada, no os preocupéis que tenemos tiempo para resolver el problema. Lo importante es que aquí no le pase nada más a nadie. No sé si me entendéis. Cuando hay un accidente, lo primero que hay que hacer es proteger la zona, proteger a las víctimas y asegurarse de que no haya más accidentes. Es más, la persona que chocó conmigo no es consciente que si vas a 190, el accidente no va a ser pequeño. Y yo podría deciros, yo iba a 120, yo cumplía perfectamente con la normativa. Yo soy justo, no soy pecador. Pero ¿sabéis qué pasa? Que como me va pasando el dolor de espalda, ayer venía de Asturias conduciendo y yo contestando WhatsApps. Bueno, hay un guardia civil identificado, es amigo, entiendo que no va a haber represalias. Y me di cuenta que yo podría haber sido perfectamente el que provocó el accidente. Entonces, muchas veces creemos que somos justos y a veces somos pecadores también. ¿Vosotros os imagináis cuando la brigada de emergencias estaba acotando la zona, que los coches que pasaban, que empezasen a tocar el claxon,
a sacar la cabeza por la ventanilla, locos, que nosotros no tenemos nada que ver, que nosotros no hemos ido, que la culpa la tienen ellos. ¿Pensáis que esto sería lógico? No, ¿verdad? No os lo imagináis, seguro que no. Quien no se lo imagine, que abra las redes sociales de la Federación Gallega de Balonmano con el comunicado de que hasta el día 18 los pabellones van a estar cerrados. Porque ahí lo vais a ver. Ahí vais a ver a gente tocando el claxon, braceando y haciendo caso omiso a un accidente que tienen muy cerca. Desde la Federación Gallega de Balonmano queremos transmitirle todo el apoyo a Andrés, a su familia, porque el mejor panorama que tienen en estos momentos es pasarse muchísimos meses en un hospital por ir a ver un partido de balonmano. Moraleja de todo esto, vamos a ir a 120 y en zona de tránsito de niños vamos a ir a 30. Vivimos en una sociedad en la que vamos a 200. Ir despacio es una virtud. Es una virtud. Vamos a levantar el pie, vamos a preocuparnos de lo verdaderamente importante y vamos a disfrutar del balonmano. Chicos y chicas, en este Campeonato de España no sé cómo van a ser los resultados. Lo que sí sé es que los vamos a aceptar, sean los que sean, de la forma más deportiva posible. El trabajo está hecho. El trabajo está hecho. Así que lo que no tengo ninguna duda es que vamos a disfrutar. Vamos a conocer a muchísima gente y nos vamos a llevar cosas de cara al futuro. ¿Sabéis por qué? Porque nosotros nos jugamos un CESA más importante este año, que no se juega en el 40x20, que se juega en las gradas de los pabellones. Y Galicia va a estar a la altura, seguro. Porque si no está a la altura, cerramos la autopista. No es que acotemos la zona. Aprovecho para daros las gracias a las familias. Sabéis que siento que tengáis que escuchar el sermón aquí, pero esto sé que está llegando a mucha gente en sus casas y otras comunidades. Así que muchísimas gracias a todos, vamos a disfrutar de esta gala y nos vemos del 3 al 8 en Cataluña. Grazas, Bruno López, presidente da Federación Galega de Balonmán. Abrimos a autopista do balonmán, comeza o rock and roll, presentamos en sociedade as diferentes seleccións territoriais, comenzando pola selección xuvenil feminina, que está formada por Ainé Roca, do Carballal, Celia Pérez, do Carballal, Alba Pérez, do Sar Balonmán, Iria Benaches, do Porriño, Isis Moreno, do Porriño, Paula Diegue, do Lalín, Lía Salvado, do Carballal, Nayara Costas, que é a capitá do Cangas, Iria López, do Carballal, Salma Akcha, do Cangas, Alejandra Montenegro, do Carballal, Uxía Fernández, do Cangas, Iria Augusto Gallego, do Cangas, Carmen Magallanes, do Atlético Guardés, Antía Fernández, do Lavadores, Julia González, do Sar Balonmán. O seleccionador é Isma Martínez, o adestrador é Anxo Otero, a delegada é Inés Hernández. Así completamos este equipo juvenil féminas. Por favor, Isma Martínez, antes de nada, imagino que esquecerás o resultado de onte na Guarda, non? Perdón? Que tes esquecido o resultado de onte na Guarda está esquecido. Centrámonos no CESA. Con que aspiracións, que selección levas? Bueno, creo que estas rapazas son un grupo envidiable, son un grupo exemplar. Espero que cando remate o CESA, con moi bo control emocional, todos nos sintamos orgullosas do que teñen feito. Nayara, onde estás, Nayara? Hola, Nayara. Nayara é a capitá. Que tal, Nayara? Pesa moito a presión de ser capitá? Un pouco, ás veces. Tes preparado algún berro de alento para as túas compañeiras? Non, por agora non. Por agora non, pero iso se ensaya no camiño a Barcelona. Con que queres vir de Barcelona? A ver,
competir ao máximo sempre é o que todo o mundo espera, pero se cae algunha medalla, pois Bueno, e se de ouro, pois mira, mellor. moito mellor. Moitas gracias, Nayara. Gracias, chicas. Gracias, equipo técnico e o equipo feminino. Vamos. Vamos coa selección masculina, juvenil masculina, que está formada por estes xogadores. O capitán Samuel Seijas, do Culleredo. Dani Periscal, do Xiria. Roque Esteve, de Tui. Nicolás Lamas, do Reconquista de Vigo. Iago López, do Carballal. Marcos Varela, do Xiria. Jaime Moldes, do Bueu Atlético Balonmán. William Thompson, do Luceros e de Cangas de toda a vida. Martín Cadilla, do Bueu. Mateo López, do Lalín. Samu Soneira, do Xiria. Luis Rozas, do Balonmán Lalín. Adrián Chapela, do Luceros. Pablo Pazos, do Cisne. Tamén do Cisne, Manuel Hernández. E completamos o equipo con Iván Sánchez do Culleredo, seleccionador é Luis Montes. O adestrador David Iglesias e o delegado Manuel Montes Peleteiro. Luis Montes, o seleccionador. Este equipo juvenil a que pode aspirar? Bueno, máis ou menos na liña do que decía Isma, nos imos coa intención de ser o máis competitivos posibles no primeiro día. Estamos orgullosísimos do traballo que fixeron os rapaces durante a preparación, así que imos sobre todo a volvernos coa conciencia tranquila de ter dado o máximo. Levades 3 días concentrados na estrada, todo ben? Sí, a verdade é que é a terceira vez que estamos xa aquí nesta preparación e, como sempre, unha gozada. Percibes ese gusanillo, esas bolboretas no corpo dos xogadores? Bueno, nós, ao final, nesta categoría somos, todos os corpos técnicos somos os privilexiados, pero os que estamos na parte máis alta especialmente. Hoxe tiñamos unhas reunións individuais con eles, onde percibes toda esa trayectoria, primeiro de grandísimos adestradores que nos herdamos o traballo de Adrián Menduiña, de César Armán, de Fernando Vázquez, con eles, e de como esa ilusión dos que veñen por primeira vez, e de como para os que remata a etapa juvenil e o seu último cesa, e pois esa responsabilidade especial, ese momento especial de o mellor ser a última vez que visten a camiseta de Galicia, que é un momento tan importante, ¿no? Gracias a Luis Montes, seleccionador. Samu, ¿dónde está o capitán? Samuel Seijas, é o capitán, xogador do Culleredo. É a última vez que vas a participar? Sí. É a última vez. E te queres despedir? Da mellor maneira posible. Bueno, como definirías o equipo do que eres capitán? Pois un equipo moi unido, que todos somos moi compañeiros entre nós. Se alguén está mal, sempre nos ayudamos para lograr o mellor resultado posible. Crees que no caso do éxito, cando remate o campeonato, todos levarán o teu peiteado? Non creo. Non se atreven? Non estou seguro de que... Ti eres o David Mella deste equipo, non? Parecido. Moitas gracias, Samu Seijas. Gracias a todo o equipo juvenil masculino. Facemos a foto de familia, unha foto que simboliza a etapa prólogo desta aventura que é o CESA 2025. Aí se vai a selección juvenil masculina e vamos a aproveitar para falar con máis amigos. José Luis Caña de Jumel, encantado de que nos acompañes por segundo año. Tengo un aire a Punset. Tengo un aire a Eduardo Punset. José Luis Caña, qué bien te va la vida en Galicia, ¿eh?
Con el Celta de este año, con la Federación de Balonmano, la tropa de Yago Aspas, no te podrás quejar. No, no me quejo, al contrario. No, estoy muy orgulloso de formar parte también de esta comunidad por los diferentes y grandes clubes y entidades que hay en la comunidad, pero mi orgullo principal está con la Federación Galega de Balonmano, porque ya son muchos años y forma parte también ya de mi día a día. Luego lo vamos a comprobar, pero independientemente de los resultados, yo creo que si los influencers, que están de moda, las influencers, al final del Campeonato de España hacen una clasificación de elegantes, Galicia arrasa. ¿Hacen una clasificación, perdón? De elegantes. Elegantes. Aquí es que no hay duda ninguna. O sea, lo tenemos clarísimo todos, que yo creo que estamos con una gran federación y la marca yo creo que también está a la altura de ellos. La marca es danesa, de origen alemán. Danesa. Y Hummel, que en el futuro será Schummel, porque aquí, no sé si te lo han contado, José Luis, movemos mucho los marcos, incluso los lingüísticos. Hummel creo que significa abejorro. Sí, es. Mejor Hummel, ¿eh? Es abejorro, sí. Mejor Hummel. Lo dejamos en Hummel. Muchas gracias, José Luis Caña. Al máximo responsable de Hummel, proveedor de la Federación Galega de Balonmán. Y seguramente están muy preocupados os papás e as mamás pola viaxe destes máis de 100 rapaces, 150 persoas con adestradores que se van a Barcelona. Está con nos Satur Márquez de Viajes Interrías. Hola, Satur, para que se queden tranquilos. Viaxan nas mellores condicións, van a dormir nos mellores lugares. Sin lugar a dúbidas, non hai problema ningún en ese aspecto. Como é a viaxe? Como é a viaxe? Como é? Como vai ser? Vai ser maravillosa para os integrantes dos equipos. Máxima comodidade. Máxima comodidade. Sempre hai algunha boa, por se acaso le bon tupper, non vai facer falta. Penso que non. Esperemos que non. Moitas gracias, Satur de Viaxes Interrías. E agora ten a palabra Luisa Sánchez, vicepresidenta deputada provincial de Deportes na provincia de Pontevedra. Sodes moitos, conselleiro de Presidencia, Xusticia e Deporte, Antonio Leira, diputado de Deportes de la Diputación da Coruña, resto de autoridades, presidente de la Federación, equipo directivo y equipo técnico de la Federación de Balonmano, deportistas, familias e amigos. Moi boa tarde a todos e a todas. É un placer estar hoxe aquí, grazas á Federación de Balonmán Gallega pola súa invitación para estar aquí na presentación destas selección galegas que nos van a representar no próximo Campeonato de España de seleccións en Cataluña. Penso que é o momento de encher o peito e dicir que Pontevedra aporta moitísimos xogadores e deportistas a estas seleccións. E iso non é froito da casualidade, é froito do traballo de clubs e de escolas deportivas que xornada a xornada, adestramento a adestramento, están con estos deportistas. Grazas tamén ás familias polo alento e por o apoio sempre e, por suposto, gracias á Federación Galega de Balonmán pola defensa que fai do balonmán ao seu presidente Bruno López, porque sempre, alá donde vas, defendes o balonmán e defendes moito máis, como acabas de dicir aquí desde este atril. A Diputación de Pontevedra apoia o deporte, é un dos nosos principais eixos. De feito, no próximo orzamento imos dobrar as axudas para infraestructuras deportivas municipais
e imos incrementar un 15% os orzamentos. Todo iso porque apostamos por o deporte, apostamos por os deportistas e apostamos por os clubes, as escolas deportivas e por todas as entidades privadas e públicas. Para os deportistas, creo que é un momento moi importante. Vos estades moi ilusionados, nós estamos moi orgullosos de todos vos. Sodes os nosos embaixadores e as nosas embaixadoras, levades as cores de Galicia, levades o selo galego. É o mesmo os resultados, é o mesmo os éxitos que acadéis. O importante é disfrutar do camiño, que tengades a ilusión, realmente disfrutéis de ese camiño. Así que, como di o lema, a todos os equipos femininos e masculinos, xuvenís, cadetes e infantís, demostrade a nosa esencia. Moita sorte e moitísimas grazas. Moitas gracias, Luisa Sánchez, vicepresidenta e deputada provincial de Deportes en Pontevedra. Máis equipos no escenario en momento da selección cadete masculina, que está formada por estes xogadores. Manuel Souto, do balonmán Lalín. Xurxo Otero, do balonmán Cangas. Dimitri Doder, do Luceros. Derek Ortiz, do Liña 21. Cristian Ferradas, do Luceros. Xoan Canedo, do Culleredo. Martín Vázquez Cortizo, do Lalín e o capitán. Xoel Lago, do Cisne Balonmán. Luis Martínez, do balonmán Lalín. Nicolás Alonso, do Chapela. Lois Alonso, do Chapela. Hugo Carreira, do Cisne. Gabriel Señoráns, do Luceros. Jacobo Lamas, do Reconquista de Vigo. Óscar González Quirós, do Chapela. E Pablo Arce, do Bueu. A seleccionadora é Carla Vaz. A adestradora do SAR. O adestrador é Gerard Conil, do 6 do Nadal. E a delegada é Nerea Bouzón, do SAR. Este é o equipo cadete. Cadete masculino. O ano pasado ocupou o 5º lugar ás portas de entrar en semifinais. Carla Vaz, unha das nosas tanxugueiras de excepción, moitos éxitos. Este ano que tocou? Campeón de Europa? Sí, campeona de Europa. Campeón de Europa con Jabato na selección española junior. Sí, exacto. Bueno, non está mal, estás collendo un currículum. A verdade é que non moi contenta tamén por este éxito, pero bueno, queremos máis. E aquí, no Cesa, coa selección cadete masculina, o ano pasado 5º lugar ás portas das semifinais, está claro o obxectivo. Está claro, este ano creo que temos unha selección moi competitiva, a verdade é que traballaron moito e moi ben e considero que podemos sacar moi bons resultados. Moitas gracias, Carla, e a seleccionadora, o capitán é Martín Vázquez. Martín Vázquez, que ten nome de futbolista, pero é xogador de balonmán e do Lalín. Sí. E eres de Lalín. Sí. Que ten Lalín aparte do cocido para que saiades xogadores de balonmán como Area? Non sei, somos moi boas sempre. Así me gusta. Lalín está ao lado de Bilbao e dai as declaracións de Martín Vázquez. Día seleccionadora que tedes un equipazo. Sí, vamos polo ouro. Vamos a polo ouro. Martín Vázquez Echeverría. Vamos. Impresionante, Martín. Ese é o espírito. Moitas gracias. Gracias a ti. A formar aquí todos. Formamos para a foto. Este é un equipo dio capitán. O capitán que vai vir coa medalla de ouro. O equipo cadete masculino.
E agora vamos coa selección cadete féminas. A selección cadete féminas que está formada por, qué bonito nome, para empezar, Sálvora Vilariño, do Lalín, Noa Portela, do Sar e a capitá, en Marrial do Cangas, Candela Martínez do Sar, Iris Santana do Lavadores, Sara Limés tamén do Lavadores, Mencía Rodríguez do Siria, Alba Domínguez do Asmu Balmeaño, Iria Alonso do Carballal, Daniela Fernández do Porriño, Raquel Blanco do Bueu, Gabriela Martins Pimentel do Carballal, Paloma González Moure do Meaño, Asmuval Meaño, Adriana Bouzón das Choqueiras de Redondela, Natalia Varela do Siria e Raquel Muñiz do Asmuval Meaño. O seleccionador é José Luis Pedreira do Balonmán Lalín, o adestrador é Paco Aguiar de Rodeiro, a delegada é Andrea Vaz do Pollo Artai. Este é un dos equipos que vai xogar desde a Copa de España como o xuvenil masculino. Está por aquí o seleccionador que é José Luis Pedreira. Que tal, Budi? Moi ben, moi ben. A Budi recuperámoslo o ano pasado para a causa e vou eu a coller o gusanillo do Cesa, non? Sí, descenderonme de categoría, pero bueno. Sí, un cambio, un cambio. No, un cambio moi bo porque Isma colleu as rendas un pouco deportivas e merece estar aí. Bueno, e con este equipo, a que aspiramos? Tédelo un pouco máis complicado porque saídes da Copa de España como xuvenil masculino. No, hai un equipazo, falta que o crean, creo que temos moi bo equipo, igual que o ano pasado, despois poñerante donde sea, pero vamos polo ouro. Budi, que tal a familia? Moi ben, moi ben. Como está ese fillo? Bueno, aí anda recuperando. A vida ten moitos obstáculos. Sí, pero bueno, de eso tamén se aprende, non? Moitas gracias, Budi, o adestrador do Lalín. E a capitá, Noa Portela. Noa Portela, tío, adestrador, que tedes un equipazo. Ahora me dices o mismo que Martín Vázquez. Vamos a polo ouro. Sí. Sí. Como definirías este equipo? Pois eu creo que é un equipo que estamos todas moi unidas, moi traballador. Eu creo que temos bastante claro o obxectivo, que é ascender de Copa e lograr unha medalla no campeonato, se é ouro mellor. Vades a xogar máis partidos que a ninguén. Bueno, Que así sexa, non? Será unha moi boa noticia. sí, hombre. Moi ben, moitas gracias. A capitá, poñémonos por aí para a foto de familia do equipo cadete féminas. E despois desta foto podedes sorrir, non está prohibido sorrir. Sorrimos que temos a Hummel sorrindo con nós. Despois desta foto queremos que lle saúde Antonio Leira, o deputado provincial de Deportes na Coruña. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, vadesme permitir que fale desde o corazón, porque é o mellor xeito de facer homenaxe a esta gala de homenaxe non solamente ao balonmán galego, sino ao deporte galego. Por lo tanto, autoridades, conselleiro Diego Calo, homóloga de Pontevedra, Luisa, estimado Bruno, boa tarde, deportistas, familias, amigos do balonmán en xeral e do deporte. Boa tarde a todos e a todas. Creo que non me equivoco se digo que estamos todos de enhoraboa. Estamos de enhoraboa porque que mellor xeito para rematar o ano, xa foi o ano pasado, tuvemos esa sorte, pero que mellor xeito de rematar o ano e dar unha boa benvida ao ano 2025, que precisamente facendo un balance do que foi o 24, que non estuvo nada mal, e desexar sorte po 25. Eu teño o privilexio de a gran sorte, e agora mismo que decía Bruno, de que son como da familia, pois para mí é un orgullo escoitar eso, non cabe dúbida.
pero creo que a sorte témola todos da saúde que goza o balonmán ahora mismo en Galiza. Fai uns días falaba con moitos dos rapaces e rapazas que tivemos a fortuna de este campeonato internacional da Diputación da Coruña que celebramos aquí en Compostela e esos días, falaba con vos e vos poden ver esa ilusión, poden ver esas gañas e sobre todo o compañerismo. E o mellor que se pode decir dunha selección o que xa se comentou aquí, que fales de equipo, e cando fales de equipo xa falas de palabras maiores. E falas de palabras maiores porque xa falas de unidade. E doutra palabra que tamén é moi importante, ilusión. E todo eso foi o que poden comprobar esos días que acudín a algún partido e tuve a gran sorte de estar con vos na recepción en Compostela. E transmito vos e digo vos o mismo que decía ese día. Levade esa ilusión a Cataluña, levade o nome de Galicia por onde vallades, neste caso por Cataluña. Este ano 2024 xo deixastes moi alto cos resultados, pero máis aló dos resultados está precisamente esas gañas que vos transmitides. Non olvidade que vades a perder. E non é que vayas a perder en Cataluña, ni moito menos no deporte e cando disfrutedes xugando ao balonmán vades a perder. Pero non olvidedes que das derrotas é unha lección de aprendizaxe. Quizá unha das maiores leccións de aprendizaxe que temos é perder e saber erguerse, levantarse con humildade e saber transmitir aos compañeros esa palabra de unidade e esa palabra de ilusión que aquí se mencionou. Por lo tanto, eu o que vos desexo, como vos decía esos días, é que disfrutedes. Disfrutade porque é o mellor trofeo que podedes traernos a Galicia. E, por suposto, que disfrutando vades a levar o nome de Galicia o máis alto. Non teño a menor dúbida. Aquí tamén non quero esquecerme e facer unha mención moi especial a clubs e concellos, por suposto. Clubs que estades no día a día formando a estos rapaces e outros moitos rapaces e rapazas que están nos vosos povos. Agradecervos a labor que facedes no día a día e, sobre todo, estar formando deportistas, por suposto, pero, sobre todo, estar formando persoas. O importante na vida que é levar eso por bandeira, que seamos boas persoas. E iso deporte é das poucas facetas na vida que conleva todo eso. Por lo tanto, temos que estar agradecidos en ese sentido a labor que facedes dentro dos clubs, dentro dos concellos. Eu vou barrer un pouquiño para Coruña e quero agradecer a labor que se está facendo durante estes últimos anos de forma moi modesta, desde Carballo hasta Camariñas, hasta Arteixo, pasando por Culleredo, indo, se acaso, por Pontedeume, toda a zona de Ferrolterra, unha zona xa moi arraigada co balonmán, e que, sí, hai que decirlo, nos miramos como espellos a Pontevedra, porque é a realidade, Pontevedra que estuvo sempre tan presente no balonmán galego, e nos miramos a Cangas, a Bueu, por suposto, a Porriño, clubs como Academia Octavio, seguro que me perdería e, polo tanto, non me vou atrever a nomear máis porque quedaría no tinteiro moitos e sería moi, pola miña parte, moi osado poder deixarme tanta xente que pelexa polo balonmán e que, sobre todo, está contribuindo a unha mellor sociedade. Nos vamos a seguir codo con codo, que a Federación faltaría máis porque queremos no deporte como, además, como un xeito de vida saudable e como formador de persoas e, polo tanto, que non vos quepa a menor dúbida co compromiso da Diputación e da Federación, o sabe, o tedes aí con nós. Estamos moi orgullosos de formar parte dese balonmán 5x5 que tan bons resultados nos está dando, algo que surgiu como un soño, pero os soños están para cumplirse, decía Martín Lutero King, non? É dicir, os soños están para cumplirse e hai que perseguilos. E ver ahora as prazas ateigadas de rapaces e rapazas, ver como concellos como Culleredo, Carballo, A Coruña, Ferrol, é dicir, innumerables
pasaron por casi 20 concellos que se ateigan de rapaces e rapazas xogando ese balonmán 5x5 e, sobre todo, que as familias se acheguen a ver como xogan a unha modalidade deportiva que para moitos, en algúns casos, é descoñecida e que agora xa son como unha gran familia. A prova está na cantidade de clubs que xa se formaron na provincia da Coruña, de concellos que era impensable, e escolas deportivas nas que os concellos colleron ese compromiso para que precisamente o balonmán tiña o sitio que se merece. Vades ter ese compromiso, por suposto, da Diputación, e xa o dixen de forma privada, pero públicamente digo que 2025 vamos a seguir co balonmán na rúa para que siga chegando a outros concellos que tamén merecen ser, digamos, ser partícipes desta modalidade, co cual, se non me equivoco, máis de 4.000 rapaces e rapazas vanse ver beneficiados de poder achegar o balonmán, digamos, como unha experiencia, e seguro que desos 4.000 rapaces van salir cousas moi interesantes. Por lo tanto, que non vos quepa menor dúbida que o compromiso da Diputación da Coruña tedro asegurado, porque además creemos que é necesario. E, por lo tanto, para nós é un privilexio poder compartir ese espacio con a Federación e, por suposto, cos concellos. Rapaces e rapazas, disfrutade e levade esa ilusión que vos transmitimos tamén desde as entidades que estamos con vos, e levade o nome de Galicia moi alto. Feliz tarde, feliz noite a todos e feliz 2025. Moitísimas gracias. Moitas gracias, Antonio Leira, deputado provincial de Deportes. Ese é o eslogan: desfrutade, pasalo ben, aproveitar a convivencia. Queremos que nos acompañen no escenario agora estes xogadores: Daniela Álvarez, do equipo infantil; Iria Benaches, da selección xuvenil; Xoel Lago, da selección cadete; Raquel Blanco, da selección cadete; Xavier Gallego, da selección infantil; e Martín Vázquez, da selección cadete. Facemos entrega de agasallos os patrocinadores privados que nos acompañan na aventura do balonmán en Galicia. Por exemplo, Eutimio Carrera, de Electrónica Eutimio, que ven desde A Guarda. Entrega Daniela Álvarez, da selección infantil. Gracias, Eutimio. Iria Benaches, quédate por aquí, Eutimio, quédate por aquí. Iria Benaches, da selección juvenil, vai entregar a Mariluz López, de Augas do Paraño, a bebida oficial da Federación Galega de Balonmán, nun acto de conciliación. Xoel Lago, da selección cadete, entrega a Satur Márquez, de Viaxes Interrías. Quédate por ali. Satur Márquez, de Viaxes Interrías, o proveedor do desplazamento. Raquel Blanco, da selección cadete, a Luis Esteve, do grupo Roslev, outro dos nosos patrocinadores, sempre co balonmán, sempre co deporte e coa paixón polo balonmán. Gracias, Luis. Xavier Gallego, da selección infantil, entrega a José Luis Caña, director comercial de Hummer en España. Y por último, Martín Vázquez, da selección cadete, entrega o agasallo a Adolfo Meijide, de Autocares Meijide, o autobús da Federación Galega de Balonmán, Autocares Meijide, que tamén estivo de celebración neste 2024. Foto de familia con nosos patrocinadores. Aí. Vamos cara adiante. Luis, José Luis, Eutimio, Satur, Mariluz, ¿cómo se llama? Lois. Lois está tendo un comportamento exemplar. Vai ser xogador do balonmán. Moitas gracias.
e non deixedes nunca de colaborar coa Federación Galega de Balonmán. Quédanos por presentar os equipos infantís. Imos coa selección infantil masculina, que está formada por estes xogadores. O ano pasado quedou en cuartos de final contra Valencia. Manuel Camaño, do Línea 21. Bruno Gómez, do Cisne. Sergio Costas, do Cañiza. Mateo Baña, do Porriño. Francisco Ríos, do Bueu. Aitor Vidal, do Liña 21. Salvador Vidal, do Luceros. Javier Orge, do Culleredo. Tamén do Culleredo e Aitor Fariña. Eloi González Azorei, do Lalín. Xavier Galego é o capitán do Cangas. Xoel González, do Luceros. O Luceros tamén pertence a Adrián Mayo. Isidro García tamén forma parte do Luceros. Martín Montes, do Cisne. E Marcos Soliño, do Bueu Atlético Balonmán. O seleccionador é Adrián Menduiña. Do Luceros, o adestrador Carlos Rodríguez, o delegado Alejandro Seijo, do Culleredo. Adrián Menduiña é o seleccionador, repite, xa viviu moitas experiencias neste Campeonato de España, o ano pasado en cuarto de final. Esperemos que non sigas o exemplo de Sergio Carballeira e pasemos de cuartos. Esperemos que sí, esperemos que o do ano pasado sirva de lección tamén e podamos pasar esa barreira. Estamos xa coa categoría infantil, para moitos destes nenos é a primeira vez. Sí, para a gran maioría sacando un rapaz, é a primeira vez de todos. Bueno, é unha experiencia moi bonita de vivir e moi apaixonante. Moitas gracias, Adrián Menduiña, o capitán deste equipo é Xavier Galego, do Cangas. Que tal, Xavi? Primeiro ano? Non, o segundo. Ti eres o veterano deste equipo, por algo eres o capitán. Sí. E a experiencia vivida o ano pasado, que che di que o que lle comentas aos teus compañeiros. Voume poñer de puntillas porque non sei que vos dan de merendar, pero... Pois que é unha experiencia inolvidable, moi bonita e única, a verdade. Bueno, como xogador de Cangas, o teu soño no futuro é xogar no Ademar de León. Non, xogar... Oxalá no primeiro equipo, pero bueno, eso é xa algo moi difícil. Bueno, apostamos polo ouro, prata, bronce, conformaste con algo, un tipo de Cangas nunca se conforma. Co ouro, obviamente. Así me gusta. Gracias. Esta é a selección infantil masculina. Formamos para a foto. Antes de ir coa selección infantil féminas. Vamos coa selección infantil féminas que o ano pasado alcanzou a medalla de prata. Ademais, é a única selección que conquistou un campeonato de España no 2015. Esta selección infantil fémina está formada por Sara Salomón, do Sanxenxo, Ángela Sánchez, do Chapela, Ainhoa Blanco, do Bueu, Noa Otón, do Culleredo, Daniela Figueroa, do SAR, Uxía Sotelo, do Bueu, Rachel Ortiz, do Línea 21, Ángela Martínez, do Guardés, Candela Gutiérrez, do Lalín. Esta é Carla Fernández, do SAR. Tamén temos a Daniela Míguez, do Salvalomán, Daniela Valeslomba, do Guardés, e a capitán África Gómez xoga no Xiria de Carballo. Daniela Fernández Domínguez xoga no SAR de Redondela. Paula Lago no Cisne de Balonmán e Julia Maceira no Balonmán Porriño.
A seleccionadora e unha histórica deste deporte en Galicia, Elena Estevez. A adestradora é a eslovena Daniela Savic. E o delegado Alberto Rodríguez. Lembren, o ano pasado este equipo logrou a medalla de prata. Elena Estevez, a muller que ascendeu o Atlético Guardés a máxima categoría. Un aplauso para Elena Estevez. Hoxe o Guardés lidera a Liga das Guerreiras, pero centrámonos na base que é o que máis se gusta, formar. O ano pasado, este equipo é o único que conquistou un campeonato de España, que hai que decirlo, hai que ser fachendoso, non? Sí, pero eu non estaba, No, xa, non vas a estar sempre porque é moi xoven, evidentemente. Sí que estaba o ano pasado, o equipo logrou a prata. Este ano, non sei se é o primeiro ano para todas, se temos veteranas no equipo. 4 veteranas. Sí. Sí. Segunda experiencia. E creo que esta é unha das xollas da coroa da Federación Galega de Balonmán. Iso foi o que me chivaron. Bueno, creo que non te chivaron moi ben, No. Bueno, imos ir cos pés no chan. Sí. Sí. Bueno, pouquinho a pouco, con sentido. Efectivamente, son as máis pequenas de todo, é a primeira vez para moitas delas, e é unha idade na que a cabeza a veces soña demasiado. Eu quero que soñen, pero que teñan os pés no chan en todo momento. Moitas gracias, Elena. Falamos coa capitá Daniel Álvarez Lomba. É a capitá. É a segunda vez que disputa o Campeonato de España. Sí. Que tal a experiencia do ano pasado? Ben, moi bonita e única. Bueno, chegastes á final, medalla de prata, a frustración quedou atrás, non? Sí, sempre queda esa espiniña, pero imos intentar quitala. E as capitás que lle decides as novas do equipo, a capitá e as 3 outras xogadoras que van a xogar por primeira vez, por segunda vez? Pois que disfruten moito e que loiten ata o final sempre. Moitas gracias. Está por aquí tamén Daniela Fernández. ¿Dónde está Daniela Fernández? Daniela Fernández. Só che vou dicir unha cousa. Espero que teñas a mesma calidade que tiña teu pai xogando ao fútbol. Vale? Gracias, Daniela. Formamos. Facemos a foto de familia. Esta é a foto de familia do equipo infantil fémina, subcampeón do Campeonato de España o ano pasado. Todo está por facer. Hai días que o vento nos fala. Susurros de outros tempos. Lendas da nosa familia. Que alumearon os días grises. A montaña latexa como un corazón antigo. Con sangue de erva e vento. E o mar susúrranos. Todo está por facer. Todo está por facer. Toda batalla é unha illa de sal e vento. E nós somos bandeiras de ventos en tregua. levamos a fala no sangue. En cada pase, En cada gol. en cada defensa, Cada xesto é semente de vencer. coa esperanza que nunca morre. Todo está por facer.
De nos empurran milleiros de folcos. A nosa esencia é a nosa unión. A Galicia que nunca se rende. A Galicia que sempre cree. Xuntos, a victoria muda de sentido. A nosa esencia. Esta é a nosa esencia que nunca se pode esquecer, a esencia dunha comunidade con coraxe, aguerrida, batalladora, diferente, defendendo a nosa bandeira, defendendo tamén a nosa idiosincrasia. E chegamos a un momento máxico. Ten que ver co deporte, pero ten que ver coa clase, coa elegancia. Niso vamos moi sobrados en Galicia en todos os ámbitos. O balonmán non podía quedar atrás. Van vostedes asistir de balde a un desfile da Fashion Week do balonmán mundial. Hummel é o provedor da roupa, da vestimenta, das diferentes vestimentas da Federación Galega de Balonmán. E no Campeonato de España, que mellor lugar que para exhibirse. Comezamos o desfile deste xeito. Chándal, adestramento, xogadores e xogadoras. Con Daniela Álvarez e Xavier Gallego. Chándal, paseo de xogadores e xogadoras con Martín Vázquez e Noa Portela. Camiseta de paseo branca e camiseta de paseo azul marina con Nayara Costas e Samuel Seijas. A continuación, camiseta de paseo azulón e camiseta técnica de crecemento con Enma Rial e Cristian Ferradas.
elegancia coas galletas mariñeiras da Veiga na man. Imos co abrigo azul marino máis mochila, Uxía Fernández e Nicolás Lamas. Esta é a mochila da ilusión, a mochila que vai cargada de goles, de grandes comportamentos, de extraordinaria imaxe. Chándal de partido, un para adestradores máis pizarra, Charly Rodríguez e Paco Aguiar. No. Elena Estevez e Paco Aguiar. Chándal de partido, un para adestradores, porque va a haber muchos partidos e vamos sobrados. Esa pizarra tamén de Hummel. Podes aproveitar para facer a petición aos Reis de Oriente. Agora o chándal de partido 2 para adestradores e adestradoras. Máis mochila, que se veñan Alberto Rodríguez e Nerea Bonzón. Un recordo, o selfie con Alberto Rodríguez e Nerea Bonzón. Isto todo está saindo sen ensayar, sen ensayar. Un espectáculo. Vamos co chándal de paseo, adestradores e adestradoras. Máis maleta, Charly Rodríguez, Andrea Vaz. En principio, Charly vai a ir de pantalón corto todo o campeonato. Primeira equipación de porteiros. Cor negra, Carla Fernández, Mateo Baña. Podemos facer algunha parada de todo iso, A ver ese movimento de porteiros. Non se atreven. Primeira equipación de xogo, cor branca, Daniela Álvarez e Xavier Gallego.
Segunda equipación de porteiros, cor azul claro, Óscar González, Raquel Blanco. Imos coa segunda equipación de xogo, azul marino, Martín Vázquez e Noa Portela. Segunda equipación de porteiros, cor violeta, Adrián Chapela, Paula Dieguez. E por último presentamos a terceira equipación de xogo, cor rosa con Nayara Costas e Samuel Seijas. Completamos este desfile coa foto final. Todos ao centro do escenario. Ese aplauso. Esta é a elegancia. Así viste a Federación Galega de Balonmán. Será a envexa de calquera territorio. Este é o mundo Jumel, o paraíso Jumel, o servizo do balonmán galego. Grazas a todos e a todas. E ahora que nos acompañen no escenario máis xogadores e xogadoras. Por exemplo, Daniela Figueroa, Ángela Martínez, Martín Cadilla, Natalia Varela, Iria Augusto, Roque Estevez, Mateo López, Paloma González, Adriana Bouzón, Iván Sánchez, Sara Salomón, Alejandra Montenegro, Pablo Pazos, Derek Ortiz. A Federación Galega de Balonmán agasalla as institucións públicas polo seu apoio, pola súa implicación, pola confianza no balonmán da nosa comunidade. Ten que estar por aí Iván Vallés e o Concello de Deportes de Redondela entrega a Daniela Figueroa.
Ángela Martínez da selección infantil entrega a Ángela Fernández, alcaldesa do Rosal, o Templo do Novas. Félix Juncal, alcalde de Bueu, recibe de Martín Cadilla, da selección juvenil. Contamos coa presencia de Daniel Pérez, concelleiro de Deportes de Carballo, entrega Natalia Varela, da selección cadete. Aquí ven o concelleiro de Deportes de Carballo, Daniel Pérez, entregalle Natalia Varela este agasallo. Araceli Gestido, alcaldesa de Cangas, entrega Iria Augusto, da selección juvenil. Tamén nos acompaña o concelleiro de Deportes de Tui, Rafa Estevez. Entrega Roque Estevez. De Estevez a Estevez. José Luis Camiñas é o alcalde do Concello de Rodeiro. Entrega este agasallo Mateo López, da selección juvenil. Carlos Vieitez é o alcalde do Concello de Meaño. Entrega a Paloma González, da selección cadete. David Carballo Bilba é o técnico do deporte do Concello da Estrada. Entrega este agasallo a Adriana Bouzón. A Estrada é o centro de operacións da Federación Galega de Balonmán das diferentes seleccións. En representación do Concello de Culleredo, recibe este agasallo Darío Ton, o presidente do Balonmán Culleredo. Entrega Iván Sánchez, da selección juvenil. Desde Sanxenxo recibimos o seu concelleiro de Deportes, Marcos Guisasola. Entrega Sara Salomón, da selección infantil. E xunto aos concellos, as deputacións. En primeiro lugar, Luisa Sánchez, vicepresidenta deputada provincial de Deportes en Pontevedra, entrega a Pablo Pazos, da selección juvenil. Antonio Leira é o deputado provincial de Deportes na Coruña, entrega Derek Ortiz, da selección cadete. E por último, Alejandra Montenegro, da selección juvenil, fai entrega deste agasallo a Diego Calvo, conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deporte da Xunta de Galicia. Foto de familia coas nosas autoridades, os representantes, as representantes dos diferentes concellos das deputacións, sempre apoiando a paixón polo balonmán galego. Outra das fotos deste acto de presentación dos equipos que van participar no Campeonato de España de Seleccións Territoriais. É o momento de que lle saúde Diego Calvo, o conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deportes. Pues moi boas tardes a todos e moitísimas gracias, Bruno. Primeiro por organizar isto, porque efectivamente facer un domingo como hoxe, en decembro, estes días, ás 8, ás 7 da tarde non é fácil, sobre todo que a xente veña e que estés tamén acompañando dos pais, dos clubes, en fin, de todos os xogadores e as xogadoras, así que enhoraboa por esta organización. Tamén quero saudar, lóxicamente, a Antonio, a Luisa, aos alcaldes, alcaldesas, concelleiros, a todos os pais e nais que os estades aquí, os adestradores e toda a xente que formades parte desta expedición que vades para Cataluña.
E tamén darvos as gracias, porque eu creo que no deporte o máis importante é a práctica deportiva, non? O decían, quero sumarme especialmente o que decía Bruno ao principio da súa intervención, a rechazar toda mostra de violencia que pode existir no deporte e, dende logo, hai que facer entre todos, e iso é unha tarefa de todos, sobre todo facerlo comprender a moita xente que se equivoca cando vai ás nosas instalacións deportivas, as nosas, digo, de Galicia, e non sabe interpretar o que é o deporte. A nós, como Xunta de Galicia, o que tentamos é fomentar a práctica deportiva dende os máis pequenos. Nos gustaría que eso que di o clúster do deporte, deses 2 millóns de galegos e galegas que sexan practicantes de deporte, fose unha realidade. Cando conseguimos que nada máis e nada menos que 11.000, creo que son as fichas da Federación en Galicia, 11.000 rapaces e rapazas practiquen balonmán de maneira federada, o que estamos é fomentando o amor ao deporte. Que empecen dende idades moi tempranas, que probablemente a través do xogade ou a través do plan corresponsables, nos que a Federación é unha peza importante para que sexa un éxito, e que, quen sabe, co paso dos anos probablemente poidan seguir no balonmán, chegar ao primeiro equipo, como decía un dos que foron entrevistados, un dos capitáns que foron entrevistados, ou, ao mellor, cambian de disciplina deportiva e practican outro deporte. Pero, sobre todo, o que ten que quedar é ese amor á práctica deportiva e ese amor ao deporte. E iso é o máis importante, conseguir que cada fin de semana se activen en toda Galicia un innumerable número de xente, de pais e de nais que van a levar os seus rapaces e rapazas á práctica deportiva, da xente que formades partes dos clubes deportivos, que efectivamente poñedes parte do voso tempo, fundamentalmente porque ao mellor tedes un rapaz, un fillo, unha filla que empezou a practicar ese deporte e é a vosa maneira de botar unha má, pero que en moitas ocasións, cando xa non está formando parte do club, seguides involucrados. Tamén aos patrocinadores, que son parte fundamental para que estes clubes, esta expedición da Federación vaya a Cataluña, pero tamén a moitos patrocinadores que hoxe non están aquí, porque son patrocinadores individuais dos distintos clubes, pero que tamén fan posible que os clubes poidan participar en todas as ligas, poidan levar a cabo as súas tarefas. Eu creo que hoxe é un día para agradecer o esforzo que facedes todos. E tamén para que os que vades a ir sexades conscientes, a pesar da idade, de que isto é unha experiencia única, que probablemente, con sorte, volveredes a repetir, pero se non a repetides, eu vos aseguro que non vos vades a olvidar nunca na vosa vida do que vades a vivir nesta primeira semana de xaneiro. Así que aproveitade toda esa experiencia, aproveitade todos eses momentos, os bons e os malos, que de todos se aprende. Volvede para os vosos clubes, seguide competindo nesta tempada por acadar os máximos resultados, por acadar o mellor resultado en todas as ligas e, como decían antes, o importante é participar. Conseguir os resultados é secundario e o esforzo é fundamental. E neste deporte, un deporte de equipo, ese compañerismo, ese traballo en equipo, tamén é algo do que temos que aprender. E iso o decía antes a cantante que parece que nos vai a volver a deleitar a todos, decía que construindo unha mellor sociedade o facemos coa arte e tamén co deporte. E como responsable de deporte en Galicia, a min o que me gustaría é que eses pais e nais seguisen apostando polo deporte, que sigamos facendo un deporte cada vez máis inclusivo, máis solidario, un deporte onde a violencia non teña ningún tipo de espazo e, sobre todo, un deporte onde os rapaces e as rapazas se formen, disfruten e valga a pena estar aquí. Sodes orgullo de Galicia, así que facedo moi ben, disfrutade moito e noraboa por ser seleccionados e formar parte desta expedición. Nada máis e moitas grazas. Gracias, Diego Calvo, conselleiro de Xustiza, Presidencia, Deporte. Póñanse de pé para despedir este acto. Poñémonos de pé, escoitamos o himno galego con Marián Romero e coa guitarra de Alberto. O momento solemne deste acto para despedir as nosas eleccións a 48 horas de despedir 2024.
que din os rumorosos na costa verdecente ao raio transparente do prácido luar que din as altas copas de escuro arume arpado co seu ben compasado monótono fungar no teu verdor cinguido e de benignos astros con finos verdes castros e valeroso chan non deixa esquecemento da inxuria ao rudo encono esperta no teu sono fogar de Breogán. Os voces generosos a nosa voz entenden e con arrobo atenden o noso rouco son mais os ignorantes e feridos e duros e imbéciles escuros non nos entenden, non. Os tempos son chegados dos pardos das edades que as vosas vaguedades cumprido fin terán. Mais onde quer xigante a nosa voz pregoa a redención da boa nazón de Breogán, nazón de Breogán, de Breogán, nazón de Breogán, de Breogán. Gracias, Marián Romero. Gracias, Alberto. Isto é deporte, isto é balonmán, isto é cultura, isto é Galicia. Así rematamos. Feliz 2025, que haxa saúde, que haxa traballo, que haxa liberdade, pase o que pase, non deixen nunca de sorrir. A autopista de Bruno ábrese nos próximos días para que se desplacen todos os xogadores galegos a ese Campeonato de España. Que todo vaya de maravilla. Boa noite.